Que tal? Moi boas tardes. A cúpula dos socialistas galegos garda silencio. Ninguén da executiva do PSDG quixo falar esta mañá de José Tomé, denunciado por acoso sexual por ata 6 mulleres. As vítimas aseguran que tanto o líder galego, José Ramón Gómez Besteiro, como a voceira no Parlamento, Lara Méndez, coñecían as denuncias antes de que saísen á luz. Besteiro mantén anulada a súa axenda dende onte e a esta hora José Tomé segue sendo presidente da Deputación de Lugo. Non formalizará a renuncia ata mañá. Con todo, queda coa acta e o seu voto será clave, porque PSDG e BNG están empatados co PP. El Partido Socialista le reclamó el acta y no lo cedió. Por tanto, creo que la actuación del Partido Socialista desde Galicia y desde España fue correcta. Esta foi unha mañá intensa con dúas operacións contra a corrupción en marcha. A UCO detivo o socio de Cerdán, Anchón Alonso, e busca probas de irregularidades de contratos públicos en varias empresas. Canda Alonso están arrestados o expresidente da empresa pública SEPI, Vicente Fernández, e a chamada fontaneira do PSOE, Leire Díez. Nunha segunda operación, a Unidade de Delincuencia da Policía Nacional rexistrou Plus Ultra, que é a aeroliña venezolana que recibiu un polémico préstamo da SEPI de 53 millóns de euros aprobado no Consello de Ministros. Ahora mismo Leire Díaz no tiene nada que ver con nosotros, eso es así, por lo tanto dejemos que la justicia establezca lo que ha sucedido. A intelixencia artificial aplicada á saúde chega a Galicia da man da fábrica que se vai construir en Santiago. Solucionará problemas sanitarios dos humanos, pero tamén dos animais e do medio ambiente. Empezará a funcionar nuns meses e dará servizo a empresas e investigadores. Hai cousas que eran impensables hai moi pouco tempo que se puderan facer aquí e agora o estamos facendo e podémoslo facer moito máis hacia o futuro, competir con sitios nos que hai pouco tempo nin se sabía, nin sonaba o nome de Galicia. Estamos afeitos a ver licores ou cosméticos con alarmas antirroubo nos supermercados, pero esta medida de seguridade está se estendendo a máis produtos e chama a atención un en concreto, un capricho que se disparou de prezo nos últimos anos e que algúns queren darse sen pasar pola caixa. O chocolate. O logo desta emblemática xeadería situada en pleno centro da Coruña vai lucir no peito de milleiros de rapaces de distintos países este próximo Nadal, porque na súa nova colección Zara volve poñer no escaparate a súa cidade. Nuns minutos imos descontar que outros negocios forman parte desta homenaxe. Nos deportes temos noite de competición europea pro Celta. Esta é a recepción oficial que o club vigués lle fixo o Boloña. Esta noite ás 9 enfróntanse en Balaídos. O Celta busca asegurar o pase á segunda rolda co equipo italiano. Non vai ser sinxelo porque o Boloña é a revelación da Liga Transalpina. Alá son actualmente quintos clasificados. E no tempo xa volve a chuvia. Nas próximas horas unha fronte irá chegándose a Galicia para deixar chuvias en toda a comunidade, pero sobre todo nas Rías Baixas. Alí de feito vaise activar un aviso. Tamén volverá a estar en aviso parte do litoral da Coruña. Lei do silencio na dirección dos socialistas galegos. Besteiro suspendeu a axenda pública por segundo día. O Partido Popular exíxelle que leven as denuncias á Fiscalía. Jesús. Hola, que tal? Pois nas últimas 48 horas non apareceu por aquí, polo Parlamento de Galicia, José Ramón Gómez Besteiro, que é secretario xeral dos socialistas, pero tamén deputado. Non é algo inusual, no sentido de que é o único deputado socialista aquí que non forma parte de ninguna comisión. Ven unha vez cada 15 días ás sesións plenarias. Tócalle previsiblemente a próxima semana. Quen sí compareceu nas últimas horas foi Lara Méndez, secretaria de organización do partido e tamén deputada. Compareceu ante os xornalistas, pero non deu explicacións sobre si coñecía ou non os feitos que foron obxecto e causa desa denuncia interna contra Xosé Tomé. As mulleres que o denuncian aseguran que tanto ela como Gómez Besteiro coñecían os feitos. Quen si falou nas últimas horas é o alcalde de Vigo, Abel Caballero. Cree que o partido actuou correctamente. Só lamenta
iso sí, que Xosé Tomé non entregase a súa acta de deputado na Deputación de Lugo. Non vou ser un estorbo no camiño, nin para Besteiro, nin para Pedro Sánchez. José Tomé alivia a Besteiro, pero Besteiro segue en silencio. Volve suspender a axenda pública por segundo día. Non hai respostas a preguntas como se coñecían as queixas. Yo no recibí ningún tipo de denuncia. As vítimas din que sí, que sabían da situación, pero que non as apoiaron. Sinálano a él, pero tamén a súa man dereita, Lara Méndez, ou a secretaria de Organización en Lugo. Todo se termina sabendo. Na despedida a medias, Tomé admite certo tipo de mensaxes. Usted nunca manda ningún WhatsApp, ninguna broma, a ningún amigo, a ningún compañeiro. Pero nega a maior. Acosar, jamás. O partido xa comezou a investigar a denuncia de que tiveron coñecemento. Estamos respondiendo, gracias. O alcalde de Vigo apoia a resposta. Que la actuación del Partido Socialista desde Galicia y desde España fue correcta. Pero para o PP foi insuficiente. Exixen que trasladen as denuncias á Fiscalía. Levaban meses as víctimas falando tanto co señor Besteiro como a señora Lara Méndez como a señora Pilar García Porto e ningún deses tres dirixentes políticos fixo absolutamente nada. Para os populares trátase dunha actitude hipócrita. José Tomé queda coa acta, mantense como non adscrito na Deputación de Lugo e ademais convértese en chave para as votacións importantes. O Bloque Nacionalista Galego ten 3 asentos na Deputación. O PSDG-PSOE queda con 9. Suman en total 12. Son os mesmos deputados que teñen os do Partido Popular. O voto de Tomé, polo tanto, vai ser decisivo para aprobar os orzamentos ou para escoller o novo presidente da Deputación de Lugo. Cando se escolla, porque polo de agora el aínda non presentou esa renuncia. Andrea. Sí, tras dimitir como presidente da Deputación de Lugo, unha dimisión que se fará efectiva a partir de mañá venres. O Partido Socialista exíxelle a entrega da súa acta como deputado provincial e tamén deixar a alcaldía de Monforte de Lemos, ao que Tomé ofreceu unha resposta negativa. Só dixo que ia suspender cautelarmente a súa militancia no partido e do mesmo xeito que el e todos os seus concelleiros pasarán a formar parte do grupo de non adscritos. Tamén pasará a apoiar o bipartito dos nacionalistas e dos socialistas. José Tomé tende a man a quen o suceda na Deputación. Vai seguir contando coa miña colaboración. As quinielas xa empezaron e soa con forza Carmela López, alcaldesa de Burela. Ali tamén goberna co BNG, que prefire non dar nomes. Non nos toca nos facer ese xogo de cartas. Pero os populares xa ven estratexia. José Tomé pretende seguir sendo o presidente da Diputación na sombra, co amparo do Partido Socialista. O mellor, di o BNG, sería que Tomé renunciara a súa acta. O que tiña que facer era dimitir de todas as súas responsabilidades. Sería o ideal, di Pontón, pero o PP pídelle que force a súa saída. E rompa dunha vez por todas co Partido Socialista, porque nos preguntamos que máis ten que pasar. Pero os nacionalistas non están polo labor de romper o bipartito na institución. Este tipo de comportamentos o que non poden empañar o labor que facemos. José Tomé tamén seguirá sendo alcalde de Monforte de Lemos, a pesar de que o PSDG lle pediu que renunciase á acta. Preguntáronlle ao rexedor de Vigo que opinaba disto. Seguramente lo mismo que usted. Yo estoy al lado de la petición del Partido Socialista. Y siempre al lado de las víctimas, siempre. Tomé, que xa se deu de baixa do partido, pretende arrastrar consigo os outros 9 concelleiros do PSDG que lle dan a maioría absoluta. Queren seguir gobernando como non adscritos na segunda cidade da provincia de Lugo. Os socialistas quedarían entón sen ningún representante na corporación. O conselleiro de Presidencia, Diego Calvo, pide ao PSDG que tome en serio as denuncias de acoso. Que o Partido Socialista o que ten é que tomar medidas moi en serio, non? Porque ao final parece que hai un Me Too dentro do Partido Socialista e hai informacións incluso que din que poden continuar con este tipo de situacións. A nós o que nos gustaría que non houvese máis en ningún partido, que os comportamentos deste tipo se erradicaran da sociedade.
De momento, a resposta que dá o PSOE ante os presuntos casos de acoso sexual está orixinando certo malestar entre as mulleres socialistas. Nunha carta de Elena Valenciano publicada en El País, sinala que o silencio dos compañeiros non pode utilizarse para ocultar un problema que afecta a todo o partido. E engade que a palabra dos homes socialistas se debe unir á das mulleres para facilitar protección integral a todas as vítimas. Valenciano asegura que hai compañeiros desgustados, pero dilles que fai falta algo máis. Cristina Narbona, presidenta do PSOE, falaba esta mañá sobre o asunto. Elena Valenciano es una gran mujer y una gran feminista. ¿Cree que deberían ir a la Fiscalía el partido con el caso Salazar? Eso saben que está también siendo analizado desde el servicio jurídico en la medida que tienen que ser las denunciantes también quienes estén de acuerdo con ello. A UCO detén o socio de Cerdán, Anchón Alonso, e busca probas de irregularidades de contratos públicos en varias empresas. Canda Alonso están arrestados xa o expresidente da SEPI, Vicente Fernández, e a chamada fontaneira do Partido Socialista, Leire Díez. Xosé Manuel, máis datos. Sí, Marta, estamos ante unha mañá cargada dende o punto de vista judicial e tamén en canto a investigacións policiais. Por unha banda, coñecíamos que a Garda Civil realizaba unha terceira detención tras as de Leire Díaz e a do expresidente da SEPI, Vicente Fernández. Trátase de Anchón Alonso, o socio de Santos Cerdán en Servinábar, empresa na que traballou o expresidente da SEPI. En principio, investiganse posibles comisións en adxudicacións de contratos de obra pública e estánse a realizar registros en varias provincias. E por outra parte, a UDEF registraba esta mañá a sede da aerolínea Plus Ultra no marco dunha investigación por presunto branqueo de cartos. A investigación mantense baixo segredo. Dende a aerolínea aseguran que están colaborando coa investigación unha aerolínea que foi rescatada pola SEPI en 2021 por 53 millóns de euros. Investigacións que marcan tamén a actualidade política dende o PSOE, con todo manteñen que seguirán gobernando. E mentres socios, o PNV ou ex-socios como Podemos, trasladan a súa preocupación polos últimos acontecementos e exixen explicacións ao goberno. Os axentes da UCO rexistran alrededor de 20 empresas en distintas provincias, todas elas ligadas a Servinabar, participadas supostamente polo secretario de Organización do PSOE, Santos Cerdán, buscando documentación que poida avalar as posibles irregularidades en contratos públicos que investiga a Audiencia Nacional. Hai xa 3 detidos. O propietario de Servinabar, Anchón Alonso, ven sumarse a exmilitante socialista Leire Díez e a Vicente Fernández, que foi presidente da SEPI, a sociedade que xestiona as participacións do Estado nas empresas públicas. Era, ademais, home de confianza da vicepresidenta do Goberno, María Jesús Montero. Evidentemente, una persona que salió del Ministerio de Hacienda hace 5 o 6 años, no tengo ni idea de dónde trabaja ni es tampoco mi responsabilidad. O Goberno desvincúlase dos investigados, pero as causas xudiciais acumúlanse sen pausa. A unidade da Policía Económica rexistra a sede da aerolínea Plus Ultra con vínculos en Venezuela por un suposto delito de blanqueo de capitais. A compañía fora rescatada pola SEPI con 53 millóns de euros. Dende o PSOE piden deixar actuar a xustiza. Ahora mismo Leire Díaz no tiene nada que ver con nosotros, eso es así. Por lo tanto, dejemos que la justicia establezca lo que ha sucedido. E din que o Goberno segue traballando. Seguiremos gobernando, claro. Pero os socios de investidura piden explicacións. El incendio es evidente que está arrasando ya con todo. La corrupción no puede permitirse. Es verdad que todos los días amanece con una noticia nueva y preocupa. O Partido Popular cree que o Goberno está noqueado. El Gobierno de Sánchez está literalmente volando por los aires. Y lo está haciendo por la explosión simultánea de toda su corrupción y de todas sus vergüenzas. E di que a única saída a esta situación é a convocatoria de eleccións. E o empresario investigado no caso Begoña, Juan Carlos Barrabés, di que non dá explicacións na comisión de investigación que hai en marcha no Senado. Si defende a súa inocencia. Por no perjudicar el derecho de defensa que me asiste, no voy a contestar a ninguna pregunta. Lo único que puedo decir es que tanto yo como las empresas en las que tengo participación han actuado con absoluta regularidad, sin que exista nada que nos pueda reprochar. Como confiamos, acabará siendo reconocido. Ben. ¿Está tranquilo, señor?
Mentres o xuiz que leva o caso de Ábalos ordena abrir xuízo oral, o exministro Koldo García e Víctor de Aldama van sentar no banco de acusados polas presuntas comisións irregulares nos contratos das máscaras. En total acúsanos de 7 delitos e impóñenlles unha fianza de 60.000 euros para garantir que fan fronte ás responsabilidades no caso de seren condenados. Ao mesmo tempo, hoxe declararon nos Supremos peritos da Garda Civil para aclarar se os audios incautados a Koldo García foron ou non manipulados. E o alcalde de Alxeciras dase de baixa do PP, el mesmo pediu a súa suspensión temporal de militancia. José Ignacio Landaluce di que o fai para defenderse da denuncia que lle presentou o PSOE no Tribunal Supremo. Acúsano de malversación, tráfico de influencias e acoso sexual. O político mantén os seus cargos de alcalde e senador. E o Congreso dos Deputados celebra o último pleno do ano. En principio, este período de sesións vai rematar con outra derrota do Goberno por segunda vez en menos dun mes. Bótase o teito de gasto, que é o paso previo a poder presentar presupostos. Pero como o pasado 27 de novembro, o Goberno non ten os apoios necesarios. Daquela votaron en contra PP, Vox e UPN e Activos e Podemos. Esta vez xa non pode contar o Goberno co voto de Ábalos, porque está suspendido das súas funcións. Sánchez exercerá o voto de forma telemática. Falámoslles da suba do salario mínimo interprofesional porque os expertos que asesoran ao Ministerio de Traballo aconsellan un incremento de entre o 3,1% e o 4,7%, uns 37 euros ao mes máis se o salario mínimo internacional está exento de tributación ou 56 se ten que pagar impostos. Os empresarios galegos ofrecen unha suba, pero moito máis baixa, do 1,5% do SMI. Reivindican a negociación dos sindicatos para tomar ese tipo de decisións salariais. Yo creo que la Confederación de Empresarios de Galicia en eso ha sido clara, ¿no? Ha rechazado y rechazará el intervencionismo del gobierno. Yo creo que la base está en el diálogo social, no imposiciones abruptas, ¿no? Que lo único que hacen es desincentivar la creación de empleo o comprometer la viabilidad de muchas pequeñas empresas, ¿no? Os que van ver son os aeroxeradores de 114 metros de altura que está instalando Iberdrola no que vai ser o parque eólico máis grande de Portugal. En total son 38 muiños de última xeración con capacidade para abastecer de enerxía 128.000 fogares. Terceira xornada de folga de médicos en protesta pola reforma do estatuto que prepara o Ministerio. O paro e as mobilizacións que comezaron o martes continúan ata mañá. Os médicos rexeitan as propostas do borrador sobre as súas condicións laborais. Queren menos carga laboral, con menos gardas. A ministra insiste en que todos os cambios son positivos. Di que un documento de mínimos que despois teñen que mellorar as comunidades. Yo no le pido a esos profesionales agotados, frustrados y maltratados que tengan que distinguir competencias, pero yo sí las distingo. Los sindicatos también las distinguen, también saben hasta dónde podemos llegar. Si en tu servicio faltan profesionales, tienes que ir a preguntárselo a la comunidad. Si tú estás haciendo 8 guardias al mes, te falta plantilla. Posta de longo da factoría de intelixencia artificial que se vai construir en Santiago. É unha das 19 que se crearán en Europa, impulsadas pola Comisión. A de Galicia estará centrada en resolver problemas da saúde humana, ambiental e tamén animal. Empezará a funcionar nuns meses. A factoría de intelixencia artificial combinará tecnoloxía punteira, supercomputación e bases de datos para protexer a nosa saúde. Ofrecerá servizos gratuitos para crear novos medicamentos, producir alimentos máis sans, previr doenzas asociadas ao cambio climático ou actuar ante posibles pandemias. Eu me refiro ao COVID, xa o vivimos. É dicir, se nós non xeramos o coñecemento, as capacidades e a industrialización de unha forma local, en caso de crise, non podemos contar con que teñamos a solución nas nosas manos. Los datos van a estar en la factoría, vamos a intentar que los datos estén abiertos, vamos a dar servicios de soporte de algoritmos. Más importante, que se nos olvida, es gratis. Alfonso Rueda destaca a aposta da Xunta pola innovación para garantir a nosa soberanía tecnolóxica, atraer talento e impulsar a creación de empresas do sector. Hai cousas que eran impensables hai moi pouco tempo que se poderan facer aquí
E agora o estamos facendo e podémoslo facer moito máis hacia o futuro, competir con sitios nos que hai pouco tempo nin se sabía, nin sonaba o nome de Galicia. Ahora só teñen que terlo en conta como un moi serio competidor. Xunta, Comisión Europea e Goberno invisten neste proxecto 82 millóns de euros. Esta mañá pasaba a disposición xudicial o home que o pasado martes atracaba aquí en Tui unha gasolineira a punta de pistola. Tras estar 24 horas en observación clínica, foi dado de alta en psiquiatría. No atraco, o home destrozou o mobiliario, forcexou con algúns dos axentes das forzas de seguridade e intimidou os clientes que estaban nesa gasolineira. Incluso algúns mantivos retidos. Nuns minutos escoitaremos os seus testemunhos. O sistema de saúde británico está a enfrontar unha situación crítica pola nova variante da gripe, con casos récord e con hospitales absolutamente saturados. É unha vaga sen precedentes que obrigou xa a pechar varias escolas desbordadas polo elevado número de casos, María. Para que se fagan unha idea, a semana pasada unha media de 2.660 persoas ao día estiveron ingresadas coa chamada supergripe. A cifra máis alta rexistrada para esta época do ano é un 55% máis que a semana anterior, pero é que esta semana as previsións apuntan a que se poderían alcanzar entre 5.000 e 8.000 hospitalizacións diarias, o que deixaría o sistema de saúde nun estado completamente límite. Esta situación está a obrigar tamén a pechar moitas escolas polo alto número de casos, o que está a obrigar as autoridades a recuperar os protocolos COVID nas aulas, recomendar o uso da máscara no transporte público e urxir as persoas vulnerables a vacinarse o antes posible. Aquí en Galicia tamén están aumentando os casos de gripe, aínda que a situación non preocupa polo momento. Agardas iso sí que este inverno haxa 2 ondas con contaxios. Siguen aumentando as consultas, sobre todo a nivel de consulta en primaria, sobre todo a nivel da población menor de idade, e tamén os ingresos hospitalarios tamén están aumentando. En este caso, unha franja de idade diferente, a xente maior, que a xente máis vulnerable. En Bruxelas deciden estes días canto imos poder pescar o ano que ven. A Comisión propón aumentar as cotas de pescada e recortalas de Abadexo, Xarda e Lirio. Consellería e sector de pesca tentan minimizar eses recortes, María. Sí, a conselleira do Mar, Marta Villaverde, está aquí en Bruxelas seguindo de preto estas negociacións e toda a frota galega tamén ten aquí a súa ollada posta porque os informes científicos apuntan a baixadas moi duras que nos afectan directamente para as cotas da xarda, un 70%, un 41% para o lirio e un 26% para o abadexo. 3 especies das que dependen moitas embarcacións con artes e zonas moi diferentes e que de aplicarse estes recortes calculase que o impacto socioeconómico suporía uns 65 millóns de euros para a nosa comunidade. O ministro Luís Planas esta mañá xa amosou aquí o seu desacordo e a conselleira do Mar, por suposto, tamén Villaverde reclama que se respecten as posibilidades de pesca para Galicia. Abrimos a páxina de sucesos cun incendio nunha vivenda en Guadalaxara. Hai un morto e un ferido grave por inhalar fume. Outras 5 persoas están tamén feridas. O incendio comezou a primeiras horas da mañá na primeira planta da vivenda, un inmoble de 3 alturas da vila Alcarreña de Mondéjar. Sobre las 4 de la mañana hemos visto unas llamas y alertados por los vecinos y por la gente que estaba viviendo dentro, pues hemos salido a la calle y hemos visto que aquí en la primera planta, pues efectivamente había unas llamas. O lume prendeu nuns colchóns e estendeuse rapidamente obstruindo a saída da vivenda, nese momento ocupada por 7 homes de orixe inmigrante que traballaban nunha empresa local. Trae a gente aquí a trabajar alrededores por aquí y luego vienen aquí a lo mejor a dormir, a lo mejor se tiran pues un mes a lo mejor sin venir. Un dos homes morreu e outro quedou gravemente ferido, ambos por inhalación de fume. Os outros 5 sofren lesións de menor consideración, algunhas causadas ao saltar pola fiestra para fuxir do incendio. Todos os feridos foron evacuados en ambulancia ao Hospital de Guadalaxara. Os bombeiros conseguiron sufocar o lume e impedir que afectase ás casas lindeiras, pero a vivenda sinistrada quedou inhabitable.
Outro incendio en Alcira, en Valencia, neste caso nunha nave con materiais reciclados, obrigou a desaloxar os edificios máis próximos. O lume quedou controlado nas últimas horas, pero os bombeiros seguen ali traballando para evitar que se reproduza. O incendio afectou a zona onde se almacenaban cartóns e bidóns con restos de lixo. E na gasolineira de Tui, asaltada a punta de pistola este martes, seguen en estado de shock. Hoxe volvemos ali para falar cunha das responsables. Ela contounos que ten 2 empregados de baixa polo medo que pasaron. A xuíza decretou prisión provisional pro detido no asalto. Mercedes. Sí, Marta, a xuíza decretou ingreso provisional no cárcere comunicada e sen fianza do detido. O home está investigado por roubo con violencia, ameazas, coaccións, lesións, danos, atentado, detención ilegal e tenencia ilícita de armas. O detido chegaba pasadas as 9:30 da mañá aquí a este xulgado de Tui nun coche da Garda Civil tras estar 24 horas en observación clínica e ser dado de alta en psiquiatría. Lembremos que o pasado martes atracaba a punta de pistola unha gasolineira na parroquia de Guillarei en Tui. Ali destrozou o mobiliario, ameazou os clientes e persoal da gasolineira e tamén incluso chegou a agredir, a forcexear cos axentes das forzas de seguridade. Falamos esta mañá, un equipo da Televisión de Galicia puido falar cos traballadores desta gasolineira que contaron como viviron con auténtico pánico este atraco. Xa están activas as TPVs e as pantallas dos ordenadores desta estación de servizo de Tui. Tamén segue traballando este empregado que foi testemuña do intento de atraco do pasado martes. Tenemos 2 trabajadores de baja en shock, durante la noche no han dormido, lo están pasando mal y bueno, ya veremos por cuánto tiempo asumen esta vivencia porque ha sido bastante dura. Ha sido bastante dura porque no es una situación fácil y además una persona armada. Algúns destes empregados foron encanonados durante máis de 10 minutos. Tamén o foron varios clientes, entre eles algún menor. Los chavalitos eran jovencitos. Eran 2 clientes que venían en un coche y sí, la tomo con ellos también. Ademais de encanonar e golpear cun extintor a outro cliente, os presentes na gasolineira están convencidos de que a súa intención era disparar e se non o fixo foi porque a pistola se atascou en varias ocasións. Sí, parece ser que se encasquilló la pistola en alguna ocasión que ha querido disparar y non están certos de que o seu obxectivo real era roubar porque estaba tan alterado que apenas expresaba. Tivo que ser estabilizado durante moitas horas no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. Os responsables da estación de servizo como esta 24 horas na fronteira séntense moi vulnerables, aínda que cada vez se toman máis medidas para protexérense, como que non haxa metálico polas noites nestas instalacións. Acaban de ver o momento en que foxen nun coche as persoas que roubaron nun supermercado do centro de Moaña. O dono subiuse ao vehículo para tentar evitalo. Arranxaban as compras do Nadal, roupa, bixutería e gasallos caros nun carro e comida e bebida no outro. Pasaron a liña de caixas sen pagar e marcharon para o coche, un Skoda azul mal aparcado a poucos metros. 3 personas fixeron unha compra grande de roupa e comida así e baixaron cos carritos e, bueno, que saliron, viñeron hasta aquí, hasta este parquín de aquí e que marcharon escapados. Este é o momento no que o xerente do supermercado trata de detelos, pero de pouco valeu. Se non aparta, lévano por diante. A ele, a canto peón e cochato pararon polo camiño porque saíron queimando roda. Atravesaron Moaña en dirección Vigo e non se cortaron adiantamentos e manobras temerarias. E marchou a policía detrás, supuestamente, hasta non sei hasta onde. Non foron lonxe, a uns 5 kilómetros á altura da Borna, a policía local deulles alcance pola mansa, botáronse á dereita. Os detidos son 2 veciños de Tui, un home de 30 anos e unha muller de 25, e outro home da mesma idade de Vigo. Están acusados de furto e xa tiñan antecedentes. 2 quedaron en liberdade á espera de xuízo, pero o terceiro tivo que xustificarse ante o xuíz porque suma maiores o delito de conducir de forma perigosa. A policía recuperou a mercadoría roubada e tamén unha ferramenta para desactivar alarmas. Todo uns profesionais.
E a Garda Civil desmantelou a maior plantación de marihuana deste ano nunha aldea de Ames, moi preto de Santiago. Incautáronse cerca de 3.000 plantas que alcanzarían no mercado un valor superior ao $500.000 de euros. Oculta entre a maleza e en estado de abandono. Nada a facía presaxiar entre a veciñanza da aldea de Costoia en Ames que no interior desta vivenda había unha xigantesca plantación de marihuana. Unha información puxo a Garda Civil do Milladoiro sobre a pista e abriron unha investigación. A semana pasada, a operación Llacosta 13 concluía co desmantelamento e incautación do cannabis. Dentro atopouse unha plantación que despois a posteriori descubriuse que é a máis grande deste ano e unha das máis grandes descobertas en Galicia. En total unhas 2.862 plantas, aproximadamente 307 kilos de marihuana, pois cun valor moi alto. As plantas incautadas poderían alcanzar no mercado un valor superior ao $500.000 de euros. Ademais da marihuana, os axentes decomisaron todo o material utilizado na instalación para lograr o efecto invernadoiro e favorecer a produción. A instalación eléctrica estaba conectada ilegalmente e aseguran que era obra dun profesional. A instalación eléctrica, sobre todo, hai que ter en conta que para manter esta plantación o consumo é moi elevado, entonces ten que ser xente moi profesional. Estamos falando de unos 210 amperios de consumo eléctrico instantáneo. Eso hai que ter moito conocemento para ser capaz de instalar eso. Na operación foi detido un home como responsable da plantación, imputado por un presunto delito contra a saúde pública e outro de defraudación do fluido eléctrico. Só hai 2 bombeiros traballando hoxe en Santiago. Seguen os problemas no parque municipal que incumple todos os protocolos de seguridade. Demetrio. Siguen os protocolos que, segundo fontes sindicais, establecen que debe haber 9 persoas neste parque, 7 bombeiros, un cabo e un sarxento. Tense dado a circunstancia nas últimas semanas de atoparnos con 4 bombeiros nestes instalacións, o que obriga ao 112 a pedir a colaboración de outros parques próximos, como xa foi o caso dos bombeiros de Ames. E hoxe, neste turno, dá esa circunstancia que dende onte ás 10 da noite ata as 10 de noite de hoxe hai tan só 2 persoas, un bombeiro, John Mando, que están en activo agora en vermo, un conflito que ven de atrás, dada que tanto nos efectivos de bombeiros non están facendo horas extras, mentre non se chegue a un acordo que se está a prolongar no tempo co Concello de Santiago. Igual pasaron por diante moitas veces ou mesmo tiveron que entrar buscar un coche que lles levou o guindastre. Pero o que quizás non saiban é que os depósitos municipais poden guardar segredos máis escuros. Visitamos o de Santiago, onde custodian vehículos implicados en crimes e delitos aínda en investigación. Uns 2.000 vehículos pasan por aquí cada ano. Case todos chegan no guindastre por estaren mal aparcados e marchan 1 ou 2 días. Pero neste depósito municipal teñen outros inquilinos de máis longa estancia e pasado máis escuro. Aquí temos vehículos que chegan aquí pola comisión dun delito, por algún tema de conducción temeraria, etc. Temos casos incluso de cando o vehículo foi, digamos, un medio para un homicidio. Son vehículos que son probas dese delito, claro. Cando o vehículo é a propia arma do crime. Aquí está o coche que matou un home en Conxo en outubro de 2023 nun suposto atropelo intencionado. Ou este que ven en acción nunha lea multitudinaria en Ribeira este verán. Custódiase no depósito como a proba do delito, unha vez que os investigadores remataron o seu traballo. Os primeiros meses acude tanto a Policía Nacional como a Policía Local a continuar cas súas investigacións e despois queda aquí, como digo, ata que o xulgado entenda que xa está liberado, digamos, desa investigación. Así que o normal é que pasen anos aquí, mesmo décadas. Pode haber coches do 2004, do 2005, hai coches que todavía están en procesos judiciais vivos. O xulgado dirá se hai que devolvelos ao propietario, se van a poxa pública ou se estes vehículos como os que se abandonan acabarán no ciclo de reciclaxe como residuos sólidos urbanos. O Porto de Vigo está a tope neste final de ano. As dársenas non dan feito. En só un día moveron uns 5.000 coches e 1.300 contedores. E chegaron a ter 6 barcos operando á vez entre Bouzas e Guixar. A autoridade portuaria xa contaba con este pico de traballo que obriga a afinar toda a loxística mar.
Si, esplanadas cheas de mercadoría para carga e descarga, como vemos aquí ás miñas costas en Guixar, centos de contedores e barcos operando á vez. Onte, por exemplo, 3 enormes portacontedores que ocupaban na súa totalidade o peirao aquí e outros 3 portacoches de Bouzas que moveron ata 5.000 vehículos. Unha actividade en picos máximos que xa tiña previsto a Autoridade Portuaria na súa logística xeral e que a falta do remate do ano informa que pode significar cifras récord en tráfico de contedores, coches, pesca, mercadoría xeral e cruceiristas con marcas moi importantes tamén. Uns datos que xustificarían, remarcan dende a Autoridade Portuaria, que Vigo consiga ser porto nodal europeo, unha categoría máxima comunitaria que xa teñen na Coruña ou no Porto. Nas Palmas de Gran Canaria tratan de estabilizar a carga deste buque que perdeu medio cento de colectores no mar por mor dun temporal. O barco ten bandeira de Singapur. Pediu permiso para dirixirse a un porto seguro cando perdeu parte desa carga e quedou con varias filas de colectores inclinadas e a piques de caer. É un traballo moi delicado e que moviliza moitos medios, e iso que os contedores están baleiros. Galicia vai crear 3.500 novas prazas en residencias de maiores os próximos anos. Anunciou a conselleira de Política Social nun acto en Madrid onde explicou como funciona o sistema de atención ás persoas maiores na nosa comunidade. Os praceres da vida é un recordatorio da morte, é o que sortea unha funeraria de Barbadás na súa cesta, ou mellor dito, no seu cadaleito de Nadal. Despois vemos que leva a parte do ataúde que, por certo, tamén vai incluído. O chocolate é un dos produtos que máis se encareceron nos últimos anos e tal vez por iso tamén dos que máis se furtan nos supermercados en Galicia. Nalgúnas tendas xa están tomando medidas. O dos chocolates no super é o corredor da tentación para os larpeiros e semella que agora tamén para os alérxicos a pasar por caixa. Nalgúns supermercados, tamén galegos, os furtos deste produto leváronos a poñerlle alarma. Metido en cajas de seguridad con alarma. Todo. Con cajas de seguridad con alarma. Os clientes, sobre todo, sorprendidos, porque malia que os prezos subiron, hai produtos máis caros no súper. Me parece una locura que lleguemos a esto. Me parece increíble que la gente robe el chocolate, la verdad. Es increíble, no sé. Xa pasara co aceite, antes co polvo e mantense noutros artigos como queixos ou bebidas alcohólicas. Mismo en Brasil, donde tenemos cosas más peligrosas, no miramos cosas como esta. Entonces, para nosotros nos parece extraño. Os mercaderes pensan que é unha forma de protexernos, ao final é protexernos sempre. A economía é circular. Dende os supermercados recoñecen que en cada zona teñen que protexer uns produtos máis que outros. 2 de cada 3 furtos son cometidos por autores reincidentes. Tienen que estar bien orgullosos de que Zara realmente les hayan puesto las camisetas. Son 3 restaurantes icónicos de Coruña, es un detalle bonito. Zara segue reivindicando a cidade da Coruña e poñendo no mapa internacional os seus recunchos máis senlleiros a través da roupa. Agora é o turno doutros negocios emblemáticos. Eduardo. Zara volve poñelo foco nalgúns dos locais máis emblemáticos da Coruña na súa nova colección de roupa infantil que sae á venda en plena campaña de Nadal. Se hai uns poucos días aínda reivindicaba os churros de Bonilla, desta volta os protagonistas son a tortilla do Cabo, o roscón de Reis de Flori e os cucuruchos desta céntrica xeadería, a Colón. Se alguén de fora da Coruña lle preguntamos polo significado destas camisetas e sudadeiras, seguramente non teñan nin idea. E é que os estampados teñen un código propio descifrable soamente para xentes moi vencelladas a esta cidade. Simbolizan a tortilla do Cabo, os xeados da Colón e o roscón de Flori, 3 icónicos negocios da cidade herculina. Empezaron meus pais coa xeadería, que foron os que lle deron esta dimensión, en realidade,
lle un lugar, sí, querennos moito na Coruña. Despois de case 40 anos elaborando xeados, este logotipo ten camiseta propia no xigante da moda. É moi bonito que se lembren dun para esas cousas, bueno, a verdad que estamos moi agradecidos e con moitas ganas de ver as sudadeiras e as camisetas pola rúa. As prendas forman parte dunha colección exclusiva para os pequenos da casa. Neste gastrobar onde se elaboran as mellores tortillas de España, as suadeiras xa locen enmarcadas. Foi un pouco de sorpresa, nos chamaron se queríamos colaborar nunha colección que iban a facer, e obviamente dixemos que sí. E pareceme moi ben a idea, non? É moi bonita. De hecho, de feito, penso comprar unha para o meu neto, o sea que encantado. A confitería Flori tamén está na terna grazas á zona que ten o seu roscón de reis. Yo creo que merece estar en las camisetas porque realmente es una confitería fantástica, tiene el roscón de reyes que es excepcional. Non é a primeira vez que Zara presume nas súas prendas da cidade da Coruña. A desta colección é unha pequena homenaxe ás cousas ben feitas. Vai ser o agasallo do Nadal, sen dúbida. No Concello Ourensán de Barbadás teñen un curioso xeito de festexar estas datas. Unha funeraria da vila sortea dende hai xa uns anos un cadaleito cheo de agasallos, a modo de cesta de Nadal. O ataúde, por certo, está incluído se o afortunado o quere. Cando empeza a chegarse o Nadal, en Barbadás dan por feito que a funeraria da vila armará a súa peculiar cesta. Xa as datas anteriores xa andaban preguntando se vou poñer ou non, entonces, bueno, xa é casi tradición, pero, bueno, é unha forma diferente de facelo. Esa forma diferente de facelo consiste en encher un cadaleito con doces, licores e artigos habituais dunha cesta de Nadal. A maiores este ano esta inclúe, entre outras cousas, unha cafeteira, un patín eléctrico, unha consola de videoxogos ou un televisor. Un contido valorado en 2.300 euros, cada leito á parte. En anteriores edicións nadie levou. Nos, a ver, en principio non incluímos o ataúde, pero, bueno, sempre dicimos o mismo. Se o capricho é moito, pois bueno, que o leven. Tampouco lle vamos poñer maior problema. A originalidade da proposta fai que as 500 rifas de 10 euros que poñen á venda a beneficio dun club deportivo local teñan cada vez máis demanda. Bueno, o obxectivo é, como sempre digo, participar cos veciños pois, de unha maneira diferente, que sepan que estamos aquí, e o recaudado pois, será ingresado ao clube de baloncesto que temos aquí no barrio. As misas da Catedral de Santiago pódense escoitar en varios idiomas ou verse subtituladas en tempo real dende o teléfono móvil. Xa está dispoñible unha aplicación que usa a inteligencia artificial que nos permite seguir as homilías con esa traducción simultánea. Só haberá que chegar uns minutiños antes de que empece a misa. En un proceso tan doado como prender unha candea, un pode descargar a app de traducción para seguir a misa no idioma desexado. Pode entender melhor. Molto buono, una cosa molto interessante per le persone che non comprendono la lingua. As nossas mesmas línguas, não é? Assim compreendemos. Assim. Pero el problema es que falta el italiano. Si con el tiempo van a añadir otros idiomas, será muy bueno. O de ir engadindo linguas está previsto, pero esta mesma mañá comprobamos que o sistema que dá a escoller entre auriculares e texto funciona moi ben en inglés, francés, alemán, algo que non resultou doado porque coa IA compre ir adestrando aos poucos. Non é fácil educar a inteligencia artificial, que parece que aprende todo así como moi rápido, non ten tanto hábito de un uso dunha linguaxe que non é a máis común. Acabado de estrear, o modelo ten moi boa acollida entre persoas xordomudas e xa se superaron as 100 descargas. Canto máis uso, máis se adestra. Unha tecnoloxía que requeriu unha sofisticada instalación para que moitos dispositivos poidan conectarse á vez. María Corina Machado anuncia que regresará a Venezuela a pesar do risco que corre. Tras case ano e medio na clandestinidade, a líder opositora venezolana reaparecía esta madrugada en Oslo, onde a súa filla recolleu o mércores no seu nome o Nobel da Paz, que lle concedeu a Academia Norueguesa. Despois de reunirse no Parlamento co primeiro ministro e con deputados, Machado asegurou en conferencia de prensa que ten a esperanza de que o seu país volva a ser libre. Our experience in Venezuela conveys to the world a testimony that certainly in order to have peace you require democracy. Democracy is the system that enables peace in a society. But
You cannot have democracy without freedom. E saben que no tempo pouco durou a tregua, chegase unha nova borrasca que xa deixa en aviso de novo a Costa da Morte. Son imaxes de Muxía, mañá será de nivel laranxa e xa se chegan as primeiras precipitacións dende media tarde. Contra o serán actívase un aviso por chuvias intensas e cuantiosas nas Rías Baixas, chuvias que van continuar durante a xornada do venres. Fíxense, as primeiras precipitacións chegarán nas próximas horas, pero é certo que as máis importantes chegarán contra a noite, que irán barrendo Galicia do oeste cara ao leste, con eses ventos do sur que sopran no litoral, tamén moita ondaxe que asociamos ao mar de fondo, e se notan frío é normal. Descenderon as mínimas e tamén as máximas, como moito imos chegar hoxe a Galicia aos 15-16 graus. E como sempre, despois de ser información deportiva, falamos do fin de semana e tamén da pinta que ten a próxima semana. Haberá moitos cambios, así que mantéñanse atentos. Salta do avión, o paracaídas de reserva enléase na cola do aparello e queda colgando no aire a miles de metros de altura. Estas imaxes que quitan o alento acaba de publicalas o Organismo de Seguridade na Aviación de Australia e, aínda que parece incrible, o saltador sobreviviu. Foi quen de sobrepoñerse ao choque inicial, cortar as cordas e usar o paracaídas principal para aterrar con seguridade. Por sorte, levaba enriba un coitelo, malia non ser obrigatorio. En Galicia temos moitos exemplos de casas adornadas e iluminadas ata os topes, pero van ver a casa de Nadal máis grande de Europa, temos que ir ata Austria, a unha cidade ao sur de Viena. Ten preto d'1 millón de luces, máis de 250 figuras hinchables. Os seus donos contan que tardaron 4 meses en montalo todo e que tardarán outro tanto en recollelo despois de Reis. Con este abrumador espírito de Nadal rematamos o telexornal Mediodía. Vémonos mañá.